Nas últimas semanas, semella que a situación no Centro de Saúde de Ribeira comeza a estabilizarse con 12 médicos en activo dos 14 que lle corresponden. Tamén en Aguiño se incorporaba unha das titulares da praza que estaba de baixa, polo que ata agora o consultorio estaba sen médico. A pesar desta leve mellora, dende a plataforma pola sanidade pública animan a non baixar a garda en previsión de novos recortes que podan supoñer un retroceso. Están faltando 2 médicos de familia de 14. A matrona de tarde falta unha, de 2. E o pediatra de 4, hoxe incorpórase unha. E en Aguiño incorpórase hoxe unha doutora, das 2 que nos faltan. A cousa parece que vai mellorando, pero nós non queremos baixar a garda para que non pase como nos pasou en Aguiño, que pensamos que estábamos completos e ao fin de contas volvemos outra vez para atrás. Entón aquí tamén vamos a animar a xente para que sigamos ca manifestación que se vai a, bueno, máis ben concentración que se vai a facer diante dos Sergas o día 16. Intentaremos ir os máximos posibles para ver se dunha vez nos poñen os médicos que faltan e vamos estabilizando un pouco isto, porque está pasando igual no Barbanza, con citas de hasta 2 anos de espera. E médico de familia, en este momento, en Aguiño, temos un mes de espera. Dende a plataforma fan un chamamento a acudir a esta concentración prevista en Santiago, onde agardan ser recibidos polo Conselleiro de Sanidade, que aínda non se reuniu con representantes dos pacientes, a pesar das reiteradas solicitudes. Tamén o concelleiro nunca nos quiso recibir, mandábanos ao coordinador, pero nós queríamos falar directamente con el, pero desta vez estamos decididos a ir, e se non nos atende el que nos atenda, pero queremos deixarlle as cousas claras do que queremos e do que nos fai falta. Queremos unha sanidade pública de calidade, non unha sanidade deteriorada como está pasando agora.